A Nintendo DS, aquela consola que elevou a variabilidade da xogabilidade a extremos inimaxináveis. A introdución dun duple ecrán, o ecrán táctil, un sensor de pechar, a portabilidade, o micrófono e máis factores que deron lugar a un enorme lenso para a innovación de desenvolvedoras de xogos, estimulando deste xeito a súa creatividade. Moitos dos títulos que aproveitan ao máximo as características desta plataforma encontrámolos baixo a etiqueta de Touch Generation, a cal podemos observar nalgunhas capas. Un dos que máis salientou foi o do que imos falar hoxe, Hotel Dusk Cuarto 215, desenvolvido pola empresa Sing extinta e cuxo núcleo creativo se encontra hoxe en Arc System Works. Este xogo viu a luz no ano 2007. A idea principal é a de rotar 90 graus a forma de suxeitar a Nintendo DS, facendo así que simule ser un libro de peto. Desta maneira, controlaríamos o noso movimento a través do mapa e decisións co ecrán táctil, mentres que no superior veríamos a través dos ollos do noso protagonista, Kyle Hyde, unha ex-policía de 33 anos cunha enorme deformación profesional que renunciou ao seu traballo tras un incidente en que tivo que disparar ao seu compañeiro e amigo Brian Bradley. Desde aquela, os fantasmas daquele episodio perseguen a Kyle, aparecendo nos seus pesadelos, e, ao mesmo tempo, Kyle anda tras eles, xa que non vai parar até dar ca localización do que outrora foi o seu fiel compañeiro de traballo e colega. Agora, non é máis que un vendedor ambulante que traballa para a empresa Red Crown e que por causa dun pedido terá que se hospedar esta noite no Hotel Dusk. Un hotel barateiro no medio de ninjures, mais que garda nel moitos segredos e que fará que conecte de novo co seu pasado. Como non temos moito diñeiro e non podemos permitirnos suite deluxe, mándanos pasar a noite no cuarto co número 215. Dito deste xeito, parece algo completamente banal e arbitrario, mas neste hotel cada cuarto recibe un nome, como Honor a 211, Anxo a 212, Confianza a 213, Éxito a 216 ou Valentía a 219. Todo isto non parece máis que un ornamento de marketing para atraer clientela. No noso caso, non é así segundo din, pois 215 é desexo, onde circulan os rumores de que quen pernoita nel ve os seus soños cumpridos. Kyle fai caso omiso desto, pensando que outra mentira máis, incluso cando xusto despois de nos registrarmos, vemos como chega unha muller que ven expresamente ao hotel para dormir no cuarto dos desexos. O enredo bebe moito das novelas negras e o cinema noir. Isto vese moi claro na sesión artística, onde as personaxes están deseñadas como un bosquexo a lápis baseado nos retratos robots da policía. Ademais, algo que os fai moi interesantes é que están animados mediante rotoscopia, ou sexa, deseño sobre vídeo. Seguramente querendo lembrar os deseños populares do século anterior en que se ambienta Hotel Dusk. Toda esta parte visual está envolta por unha banda sonora na que reina música jazz noir propia dos filmes xa comentados. Esta saberá como representar os momentos máis tranquilos cómicos ou de suspense. A xogabilidade susténtase na dunha novela visual, máis próxima á novela tradicional que a dun xogo propiamente dito. Isto vese no seu carácter lineal e pausado. Nela podemos explorar os distintos cuartos que compoñen o hotel, recoller os obxetos que hai por aí ou interactuar ca xente que se hospeda esa noite como a nós. Para avanzares na historia, en determinados puntos vaiche pedir resolver puzzles nos que vas ter que empregar todos os recursos que o hardware da Nintendo DS pon a túa disposición, como, por exemplo, pechar a consola ou ter que transportala a un lugar con luz para ver un reflexo da pantalla. E isto é o que fai máis original o xogo.
Escribindo este guión tamén descubrín que Sing non foi só pioneira en temas de aproveitamento de hardware, senón que tamén incluíron neste xogo New Game Plus, ou sexa, modificacións por rexogar ese xogo e mesmo narrativa transmedia, sendo que o escritor que nos encontramos no hotel narra o seu encontro co protagonista nuns artigos de xornal que podemos encontrar na rede. Por outra banda, sacando a reluxir a súa faceta de xente, todos os desenvolvementos das personaxes secundarias irán acompañados de conversas en que Kyle buscará escarbar no seu pasado, podendo escoller entre distintos diálogos que dan pé a diversos tonos de conversa, desde detectivescos a cómicos, pasando por incomodar a outra persoa e facendo que se peche cara a nós. Para reforzar isto, todas as relacións entre Kyle e outra persoa terán o seu clímax nun interrogatorio final onde debes mostrar que entendestes ben a personaxe, o seu pasado e os motivos que depararon que nesa noite se encontren neste hotel. Se fallamos no noso cometido de sacar desa persoa a información que necesitamos para continuar a través da trama, o teremos un game over, con Kyle indo para o seu cuarto todo ralado pensando en que é un fracaso. Os outros game overs que podemos conseguir son porque fixemos tales parvadas que nos boten fora do hotel, as cales son bastante chistosas, ou que nos cachen enredando onde non debíamos. É que pensade en frío, sodes rexentes dun hotel e unha noite chega unha persoa que peta en todas as portas por aí e vai abríndoas como se nada. Sen querer facer spoiler, só quería remarcar que Hotel Dusk non é un xogo para unha persoa que busca unha aventura feliz, xa que a escritura prioriza a crueza da realidade sobre calquer intento de maquillar a historia con cores de fantasía. E, tras todo isto dito, o vídeo conclúe aquí. Só espero que gostaras deste vídeo e que conseguira facer surxir en ti a gana de te hospedares unha noite no cuarto dos desexos, o 215 do Hotel Dusk.